Para o Departamento de Filoloxía Galega e para a Universidade de Santiago de Compostela, o Día das Letras Galegas deste ano non é un día das letras calquera. Non me refiro ás duras circunstancias de confinamento que tanto e tan tristemente condicionan a celebración, senón á feliz circunstancia da persoa que este ano se homenaxea. Ricardo Carballo Calero é unha figura fundamental na cultura galega do século XX. Diso non cabe dúbida ningunha. Pero para nós é, antes que nada, o primeiro profesor e o primeiro titular da Cátedra de Lingüística e Literatura Galegas do que o Departamento de Filoloxía Galega que me honro en dirixir é directo continuador no actual organigrama universitario. Por iso, para nós, o Día das Letras Galegas deste ano supón un motivo de orgullo sincero e indisimulado. O Departamento de Filoloxía Galega leva moitos anos celebrando o Día das Letras coa publicación dun volume de estudos consagrados á análise, á divulgación da obra do autor ou da autora homenaxeado en cada edición. A xeira, nunca interrumpida, fora inaugurada precisamente por Don Ricardo en 1970 cun opúsculo sobre Marcel Valladares, que é o autor ao que se dedicaba o Día das Letras aquel ano. Quixeron o azar e a academia que xustamente 50 anos despois sexa el, Don Ricardo, novamente o protagonista. Agora non xa como coordinador do volume, de tantos que coordinou, senón como autor homenaxeado. Para este libro do Día das Letras optamos polo formato que nos pareceu máis acaído para celebrar a figura do profesor Carballo Calero. Unha homenaxe universitaria que, cunha concepción aberta e transversal, reúne contribucións significativas, inéditas e académicamente relevantes que no seu conxunto cobren os ámbitos máis destacados do labor profesional, científico e cívico do homenaxeado. Tentamos, en suma, ofrecer unha visión do autor completa en canto aos seus contidos e transversal e integradora en canto aos seus enfoques. Escollemos para o volume un título que nos pareceu moi ilustrativo, Ricardo Carballo Calero, As formas do compromiso, porque entendemos que todas esas dimensións dun autor tan polifacético son manifestacións distintas dun mesmo compromiso coa lingua, coa cultura e co país. A homenaxe pretende ser un punto de encontro no que podermos converxer todas as persoas que defendemos o galego, máis alá das lexítimas diferenzas e sensibilidades, para revisitarmos a personalidade de Don Ricardo e para darmos un pequeno paso nun xeito de camiñar máis eficiente na tarefa común de garantir un futuro para a nosa lingua. Temos que convencernos de que nesta tarefa ninguén sobra. A nómina de contribuíntes do volume é moi significativa, é moi potente e o resultado, está mal que o diga eu como responsable do libro, pero direino, paréceme moi interesante. Convídovos a que o comprobedes por vos mesmos e vos mesmas. Como por mor das circunstancias excepcionais que estamos a vivir, o libro aínda non está nos andeis das librerías, esperamos poder distribuílo moi pronto, nos vindeiros días, mas, mentres tanto, podedes descargar unha mostra do seu contido na páxina web da USC para verificardes todo o que vos levo dito. Espero que vos guste. Penso que Don Ricardo estaría satisfeito co resultado obtido.